Boten unha ollada atrás. Pode que recoñezan ou mesmo viaxasen en vehículos como estes. Este é un BMW 1602 do ano 74. Pois é un vehículo alemán con motor de 1600 centímetros cúbicos e 85 cabalos. O máis antigo do Rally Club Clásicos de Viveiro é este, un Mercedes Pagoda do ano 72. Se dice que foi de Manolo Escobar, que hai algunha documentación que o demostra. Este coche é un modelo 280 automático. No libro de ruta os pilotos consultan os tempos, quilometraxe, a velocidade. Este ano a proba puntúa para os trofeos Clásica Noroeste e ARM Trip. Nosotros somos integrantes da RM Trip, somos socios fundadores da Clásica Noroeste, entonces a verdade que para nosotros, ao ser o ano pasado o primer ano e tal, estamos moi orgullosos, estamos moi contentos de poder seguir facendo o rally. Creo que a xente que lle gusta moito, é un rally moi bonito. Pola liña de saída, minuto a minuto, pasan 53 vehículos chegados de varios puntos de Galicia, Asturias e Madrid. Yo voy con muchas ganas porque estoy aquí en Viveiro, que es mi sitio. Parten de Leiro, cara a Xove, por diante 195 kilómetros en varias etapas. Estes clásicos deixaránse ver tamén en Ovicedo e Ourol.